Radio Burela, 107.7 FM. A esta hora comeza Grandes Voces do Noso Mundo, un programa de Marco Pereira coa colaboración de Silvera Vicente de Oliveira e Edilson Sánchez. Cantos na maré, sons da nosa fala. Cantos na maré, son cantos e máis nada. Boa tarde, amigas e amigos. Benvidas e benvidos a esta ponte musical entre os países de raíz galega. Agora mesmo comeza o programa da música da nosa terra, a de Portugal, a brasileira ou a de calquera dos países africanos aonde chegou o noso idioma. Passem conosco esta hora de música e palabra. De 7 a 8 os venres, en Radio Burela, chegan as entrevistas, chega a música, chegan as grandes voces do noso mundo. Música e palabra no programa dedicado ás grandes voces do noso mundo. Comezamos a 59ª emisión. Reciba un cordial saúdo de quen lles fala Marco Pereira Oliveira, no control técnico como sempre Matías Nicieza, e hoxe acompáñame na locución Edilson Sánchez. Comezamos. Estás escoitando Radio Piratona 106.1, emitindo dende Algalá. Ben, amigas e amigos, comezamos o programa desta tarde co son procedente de Portugal, a quen dedicamos o programa de hoxe, a alegría da música para superar tempos de tristeza. Amor é assim dos HMP coa colaboración da grande Carmiño. HMB e Carmiño soando por primeira vez no programa das grandes voces. Adiante! Não sabes o fim, mas assim é. O amor é assim.
que o amor é assim. Não há tempo para descobrir. Mas só quero o teu bem, e que eu seja o teu bem, e tudo nos vá bem. Não quero ficar sem. O amor é assim, pelo menos para mim. Deixa-me do avesso, tropeço, levanto e volto para ti. O amor é assim, pelo menos para mim. Deixa-me do avesso, tropeço, levanto e volto para ti. Amor é assim, amor é assim, pelo menos para mim, pelo menos para mim. Deixa-me do avesso, levanto, tropeço e volto para ti. Amor é assim, pelo menos para mim. Cai e levanto, qual é o espanto? O amor é assim, pelo menos para mim. Cai e levanto, o amor é assim. Assim é o amor. O Amor é Assim é o título do tema que nos interpretava HMB e Carminho. E agora damos um pequeno salto à costa de Cedeira, porque ali está à nossa espera Guade Galego, quem já passou pela nossa sección Deixe Falar. O mundo está parado é o tema que nos interpreta esta grande estrela da nosa música. Adiante. A luz do sol entra polo cristal, a túa pel rozando as miñas mans. O día que nos ven o despertar e ver que o mundo está parado mirándote. Os bicos de papel que ti me das, o cheiriño a café pola mañán. A lúa vai marchando a outro lugar, buscando amantes furtivos os calumear. As fotos que penduran das paredes, que tecen as palabras cos recordos dos seres como a ti e como a min. A roupa no chan debuxa mapas de illas de amor nas que me atrapas nas noites de verán e de calor. A luz do sol vertendo a súa calor, que prende chama acendo o meu motor. As mantas van caendo cara ao mar, de pernas a brazos tendidos para o mar de sal. Os nosos beizos querendo ubicar, as nosas línguas querendo atopar, os ocos de acubillo deste mar que bate nos corpos e
despidos, pedras da balar. Fixemos sendo amantes, decoran os estantes da memoria desta casa, en branco e negro. A loita que libramos sendo nenos trouxonos cancións e pesadelos. O lume xa prendeu por ti e por min. Así soaba este fermoso tema titulado O Mundo Está Parado. E agora deixamos Galiza para aterrar noutras fermosas terras. A que fermosas terras, Marco? Pois imos viaxar ás fermosas terras de Cabo Verde para ouvir os Tubarões co tema Avenida Marginal. Adiante. No lua de madrugada, esta brinca não soltar, hoje esta brinca vai papai. Oi, sabura, tá brincar a meio criola, na silêncio de madrugada, tu vi mais quebra na areia. Na avenida marginal, no lua de madrugada, hoje esta brinca não soltar, hoje esta brinca vai papai. Oi, sabura, tá brincar a meio criola, um silêncio de madrugada, tu vi mais quebra na areia. Avenida marginal é que tá na moda, na avenida marginal é que tá morrer peixe. Bem nesse calor de madrugada, bem nesse calor volta pra sação. Avenida marginal é que tá na moda, na avenida marginal é que tá morrer peixe. Bem nesse calor de madrugada, bem nesse calor volta pra sação. Na avenida marginal, na lua de madrugada, esta brinca não soltar, hoje esta brinca vai papai. Oi, sabura, tá brincar a meio de criola, na silêncio de madrugada, tu vi mais quebra na areia. Na avenida marginal, na lua de madrugada, esta brinca não soltar, hoje esta brinca vai papai. Oi, sabura, tá brincar a meio de criola, na silêncio de madrugada, tu vi mais quebra na areia. Avenida marginal é que tá na moda, na avenida marginal é que tá morrer peixe. Bem nesse calor de madrugada, bem nesse calor volta pra sassar. Avenida marginal é que tá na moda, na avenida marginal é que tá morrer peixe. Bem nesse calor de madrugada, bem nesse calor volta pra sassar. Avenida marginal é que tá na moda, na avenida marginal é que tá morrer peixe. Bem nesse calor de madrugada, bem nesse calor volta pra sassar. Bem nesse calor de madrugada, bem nesse calor volta pra sassar. Bem nesse calor de madrugada, bem nesse calor volta pra sassar.
Avenida Marxinal, os tubarais que son da terra de orixe do noso Edilson e a terra de orixe da nosa Silvera, Cabo Verde. Continuamos no programa dedicado ás grandes voces do noso mundo e facémolo cun tema do grupo que nos acompañará como convidados, un deles son dos seus componentes no Deixe Falar na Conversa coas Estrelas. O tema chámase A Piques de Estoupar e o grupo Son do Galpón. E non teño traballo porque agora estou no paro. Non me deixan que me queixe porque son un negativo, pero todo vai pior cando ves os meus amigos que están igual que min ou parecido, sen entender a crise, tampouco os motivos para nos descoñecidos neste mundo sen sentido onde todos somos pobres, traballamos para o rico. Todo está porque todo está cando todo está a piques de estofar. Este poeta en folga deixou de traballar no mundo de curros sen futuro, sen un duro. Os anos se me escapan sen velos pasar, é duro. Nunca serei a peza máis que encaixe nese muro de soldos inxustos, horarios chungos que non me deixan respirar o aire puro. Atado este traballo, a soga tira, porque morre sabendo que o xefe me esclaviza. Cotizo por cobrar, o cobro por codiza, pagando letra a letra a hipoteca de por vida. Se non teño ninguna meta deste planeta, non hai saída, non hai saída. Todo está a piques de estopar, cada vez que vexo tele dame ganas de chorar. Todo está a piques de estopar, cada vez que vexo tele dame ganas de matar. Todo está a piques de estopar, cada vez que vexo tele dame ganas de berrar. Todo está a piques de estopar, porque todo está a piques de estopar. Son 2 días que pasan de contado e con cada contrato firmado facer o parvo, tomar o noso pelo pola cara, polos cartos do salario malgastado a diario como algo necesario, pasando polo aro do traballo. Que carallo, prefiro estar no paro, deitarme no parque un día soleado e tratar de expresarme neste oficio da linguaxe. Como de viaxe montado nunha nube que me sube, que me leva polo aire de balde a calquer parte chegar. Deixádeme vivir en paz cando todo está jodido, cando todo é negativo, o individuo suprimido. Boto en falta ese sorriso positivo que lle dé algún motivo e sentido o que digo. Todo está a piques de estupar, cada vez que vexo tele dame ganas de chorar. Todo está a piques de estupar, cada vez que vexo tele dame ganas de matar. Todo está a piques de estupar, cada vez que vexo tele dame ganas de berrar. Todo está a piques de estupar, porque todo está a piques de estupar. Radio Burela, 107.7 FM. Despois de ouvirmos esta peza do Son do Galpón, estamos listos, Marco? Claro que estamos listos, Edilson. Matías Niceza, por favor, ponos a música de Yara da Silva, porque chega o momento da Conversa coas Estrelas. Chega o Deixe Falar. Deixa falarem, deixa falarem de nós, deixa falarem, deixa falarem, deixa falarem de nós, deixa falarem. Gael, moi boa tarde. Que tal? Boas tardes. Benvindo ao programa Grandes Voces do Noso Mundo.
Encantado de estar hoxe aquí con vos. Antes de nada, moitísimas grazas pola xentileza de atender a chamada do Grandes Voces do Noso Mundo. De verdade, moitas grazas. Nada, grazas a vos por chamarme, por convidarme. Nada. Non hai de que, non hai de que. Ben, son do Galpón. A ver, como se entende? Ese son é o do verbo ser ou é o son da música? Pois precisamente o nome vai un pouco diso, no? Do doble sentido que ten esa palabra. É un pouco que queríamos conseguir, porque pode ser eu son, eles son ou o son da música, no? O que está claro que o Galpón sempre ten algo que ver en todo iso. E sodes vos os do Galpón ou facedes música nun galpón? Pois penso que somos as dúas cousas, claro. Somos das dúas cousas. Somos os do Galpón e tamén facemos música no Galpón. De feito é o lugar donde ensaiamos, aí na aldea na Moniña. Aí onde estamos ali reunidos, donde comezou todo e donde seguimos a día de hoxe. Ben, pois dos comezos queremos que nos fales. Como vos xuntastes alá nese ano 2005? Pois a iniciativa partiu do meu irmán e dun compañeiro que se chamaba Juan. Xuntáronse les dous e, bueno, eu penso que xa no primeiro ensaio xa me avisaron a min, non? Porque querían facer unha música original, diferente, que mesturara varios estilos musicais, como o funky, o reggae e o rap, non? E contaron comigo polo tema de... Eu xa daquelas estaba escribindo as miñas primeiras cancións, comezaba a rapear e tal, e, bueno, o meu irmán, pois, Brais foi o... xa, de primeira xa se lembrou de min e me dixo que fora a ese primeiro ensaio, a esa primeira reunión, non? Para un pouco decidir que queríamos facer, cales eran as nosas influencias e esas cousas, non? Antes, agora comentáchesnos os diferentes estilos que fustedes pois tendo, mas tamén houbo bastantes mudanzas nas persoas, non? Que formaron o son do Galpón. Sí, houbo, eu penso que xa vamos igual pola... Outro día ainda falaba con Brais, con meu irmán, igual pola quinta formación. E hai unha cousa curiosa que sempre me gusta comentar, que ao principio non tiñamos batería, que era un dos rapaces, non tocaba batería, tiña un set de percusión, con bongós, con djembés, con darbucas, e era unha formación moi curiosa. De feito, a primeira maqueta que temos grabada en estudio é con esa formación, a que lá polo 2006 foi, sí, cando comezamos xa a tocar. Está claro que o 2 anos despois, no 2008, foi un ano espectacular. 2 premios. Sí, incluso algún máis, 2 premios así moi importantes, e o máis importante foi o de Ensaio no Camiño, que nos permitiu pois gravar o primeiro CD, o primeiro videoclip do grupo, a primeira xira a nivel peninsular. Bueno, eso foi increíble, porque era un premio moi gordo que, bueno, tivemos a sorte de acadar e, bueno, eso que nos permitiu despegar e, ese ano tocáramos moitísimo, fixemos moitísimos festivales, fora increíble. Ademais, os 2 premios con só 3 anos de vida, case nada, case nada. Sí, tivemos moita sorte. Bueno, eu penso que tamén foi o tema do estilo musical, no? Desa mestura que levábamos nós, que fixo que chamara realmente moitísima atención, no? A toda a xente, e non sei se foi por ese lado. Bueno, nós xa estábamos tocando ben, porque nesas alturas levábamos un tempo tocando, quer decir que, bueno, que xa estamos un pouco máis cocidos, pero, bueno, ahora mirando para atrás foi unha sorte tremenda para nós. Sí, a verdade é que sí. Ben, vos participastes tamén no Apollo Hit. Como foi a experiencia? Eso foi, a verdade que foi así bastante sinxelo, porque foi enviar aí unha canción. É que eu penso que non lembro exactamente ben, pero non fora moita cousa máis, que presentarse, sabes disto que entregas as cousas por internet, mandas o tema, un dossier do grupo e tal.
creo recordar que fora así. O outro sí que foi máis complexo, porque foi o de ensaio no camiño, ¿no? Porque foi tocar en múltiples sitios con artistas consagrados. Eu me lembro que tocáramos con Macaco, con Los Lobos, este mítico grupo que tocaba lambada. Bueno, quero dicir que eso sí que fora máis percorrido. Outro fora así algo sinxelo, como cando te presentas ao Cantalingua, que presentas unha canción e despois se te escollen, que tamén o gañáramos, vas a tocar polos institutos, bueno, con unha experiencia tamén moi moi bonita. Pero polo hit non teño ese recordo, penso que fora algo así moi sinxelo, non fora nada complicado. No Apolo Hit apostábase moito pola festa, pola música ao vivo. E pola música galega tamén hai que comentar, que igual se me está esquecendo algo de decilo, ¿no? Nós somos un grupo que todos os temas son originais, compostos por nós, e claro, e a mensaxe e as letras están todas en galego. Penso que tamén é un xeito de valorizar a lingua e que tamén nos dá valor a nós como grupo, ¿no? Ben, e como son os vosos directos? Pois os nosos directos, bueno, moitísima enerxía. De feito, a xente que nos coñece millor sempre nos di como que o disco sona ben, pero ten esa impresión de que sempre gaña en directo, ¿no? De que somos un grupo de directo, que o que merece a pena e cando realmente chegas a conocer a Son de Galpón e cando acudes un directo. Temos así como moita empatía e moita sinerxia co público, ¿no? E aí cando realmente te das conta igual do alcance musical que pode ter o grupo. Venga, pois agora voute deixar aquí con o meu compañeiro Edilson, que che presento, e vaiche facer aquí un par de preguntiñas. Adiante, Edilson. Boa tarde, Gael. Boa tarde. Por onde estaredes próximamente? Pois ahora ven má cabeza que estamos po próximo fin de semana, o 1 de xullo, estamos aí aquí na casa, tocamos en Compostela na Borriquita de Belén. Despois po seguinte fin de semana temos o camping a Gaivota, que tamén pola vosa zona, polas Rías Altas. E despois temos outra cousa aí en Serra de Outes. A verdad que agora non o teño todo diante, pero bueno, hai polo Facebook e por onde mellor se pode enterar toda a xente, bueno, xa sabedes, polas redes sociais, vamos, que por onde nos comunicamos sempre. Pero bueno, temos bastantes cousas por o verán, estamos quizás pensando máis no ano que ven, porque xuntámonos algo tarde, levamos tempo sin tocar, estivemos fora e tal, e comezamos aí en maio, entón como que non nos deu moito tempo de coller todo o que quixéramos de festivales e iso. Temos unha boa noticia que nos acaba de dar o noso convidado. Saúdos desde Control, Gael, son Matías Nicieza, e alégrome de escoitar que vades estar no camping a Gaivota, que está aquí ao lado de Burela, está en Barreiros, o camping de... eso, Barreiros, que non me saía, é verdad. De Celso Dourado, grande amigo desta emisora. Sí, moi boa xente, de verdade. Así que faremos todo posible por ir verbos. Bueno, pues genial, que se achegue todo o mundo que lle apeteza, que imos pasar un bo anaco aí, con boa música. E como podemos acceder ás vosas músicas? Como podes acceder? Sí. Pois non sempre cando vamos polos concertos, pois vamos cos CDs, o típico que se van vendendo. Pois tamén hai en tendas que o teñen, o CD físico, e despois polo tema de internet, nestas plataformas da música digital, por exemplo, ahora me ven a cabeza de Spotify ou plataformas neste estilo, porque eso está todo colgado na rede, todiño. Ben, segundo a vosa experiencia, véndese máis música nas tendas ou a través do comercio digital? Pois mira, che diría, se eso é A e a B, eu che diría C. Cando máis vendemos é cando contacto directo. Cada vez que vamos a concertos sempre se venden CDs, porque aí, claro, a xente disfruta moito co concerto e despois gustalle moito o trato directo co artista e poder xa mercarlo a él, levalo firmado e esas cousas. Penso que se vendeu máis físicamente que de xeito digital. Sí, seguro.
Venga, el, pois, vénsenos o tempo en riba, mas antes de finalizar, aínda temos outra pregunta. A todas as persoas que pasan polo noso programa, sempre lles pedimos pois que nos fagan unhas xestións musicais, perdón. Gustaríanos pois saber cales son para vós as grandes voces do noso mundo. Cales son as voces pois da música cantada de Brasil, Portugal e todos estes países pois lusófonos, incluído pois Galicia, obviamente. Así que ti dirás. Pois eu personalmente polo grupo o que máis controlamos e máis escoitamos é música brasileira, non? E hai, por exemplo, hai 3 artistas que nos gustan moito e non sei se de algún xeito foron influencia ou non, nunca o pensei así, pero vounos decir porque creo que son artistazos que merece a pena escoitar. Un deles sería Marcelo D2, que tamén fai un rollo así tipo estilo rap, ¿no? Gabriel o Pensador, o Gapa, que, bueno, o Gapa xa é un grupo máis musical, pero tamén ten ese componente igual no fondo de hip hop, e, bueno, non sei, que dirían moitísimos, pero bueno, esos 3 o teño clarísimo. De lusófonos, clarísimo. E había un grupo tamén portugués que nos encantaba, este xa non sei se siguen activo, que era Mind the Gap, non sei se a xente o coñece, pero bueno, eu o recomendo porque son un grupo moi moi bo. Pois, Gael, integrante do Son do Galpón, obrigadísimo por falar con nós, de verdade. Estamos moi agradecidos. No, eu tamén, e bueno, nós e todos de que nos chamades, de que contades con nós para poñerlle un pouco de voz aí. Un pouco de voz do Galpón. Gael, deixámoste coa vosa música. Quedamos nesa praza. Tal cual, vémonos. Chao. Chao. Quedamos nesa praza, como pasar a noite, tocando cas guitarras.
Estamos escoitando Grandes Voces do Noso Mundo en Radio Burela. Continuamos co desenvolvemento do noso programa dedicado ás grandes voces do noso mundo. Depois de termos escoitado en directo as palabras de Gael, do son do Galpón, agora é o momento de outras palabras amigas. Luís Carlos Silva, estudante. Olá Marco, sou o Luís Carlos. Queria-te pedir uma música que se chama Amar pelos Dois, do Salvador Sobral. Foi a música que ganhou a Eurovisão este ano. Tchau Marco, abraços e resto de bom programa. Muito obrigado, Luís, pela tua mensagem. E adiante então con esa fermosa canción de Salvador Sobral que gañou o Festival de Eurovisión, Amar pelos Dois. Se um dia alguém perguntar por mim, diz que vivi para te amar. Antes de ti só existi, cansado e sem nada para dar. Peço que regresses, que me voltes a querer. Eu sei que não se ama sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender. Peço que regresses, que me voltes a querer. Eu sei que não se ama sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender. Se o teu coração não quiser ceder, não sentir paixão, não quiser sofrer, sem fazer planos do que virá depois. O meu coração pode amar pelos dois. Se quieres hacer radio, vas a tener que subir a Cuac, a radio más diversa que las poderás topar. Aquí lo que te quieras por la radio poderás contar en Cuac, en Cuac, en Cuac, en Cuac, en Cuac. La radio non ten rival. Se quieres hacer radio, vas a tener que subir a Cuac 103.4. Para toda a audiencia que nos escoita a través das emisoras amigas Cuac FM, Radio Piratona e Radio Filispín, dedicamos a música de Xavier Díaz cos Adufeiras de Salitre. Longueirón, a música da nosa Galiza para o mundo. A fonte voa por auga, o muiño por moere, a tua casa por verte, e nunca te podo ver. E nunca te podo ver, ai alala, ai alala.
paso a túa porta, na ventana non estás. Vou acortando o meu paso por ver si te asomarás, por ver si te asomarás. Ay, la, la, ay, la, la. Que teño presa, pouco auga de regar. Eche maña un día santo, falaremos devagar. Falaremos devagar. Ai, la, la, ai, la, la. Florecen as pedras da túa calle, correar de que na rega, cobarrer de que nas barre. Cobarrer de que nas barre. Ai, la, la, ai, la, la. Só namorar vai nos ollos. Eu non sei cal será meu, será ben amar a todos. Será ben amar a todos. Ai, la, la, ai, la, la. Soaban Xavier Díaz cos Adofeiras de Salitre, co tema titulado Longueirón, unha peza que dedicamos a toda a nosa audiencia. E agora mudamos de estilo e tamén de país. Imos de viaxe, Dilson Diamanseu, que che parece, a Angola, porque nese fermoso país espéranos Matías Damasio co seu tema titulado Loucos. Matías Damasio, outra gran voz do noso mundo. Adiante con el. Camões não inventou palavras para exprimir esse momento. Anjos aplaudem nosso amor, nossa felicidade, nossa alegria. Até Deus sorriu para nós. Nuvens formaram nossa imagem no céu, no céu. Coração explode pela boca e a nossa voz fica rouca de tanto gritar te amo. De tanto gritar te amo. E o nosso amor é lindo. E o nosso amor é lindo. E nos faz feliz. Mas o mundo nos chama loucos, porque falamos sozinho na rua. Nos chamam loucos, porque contamos estrelas no céu. Nos chamam loucos, porque tá
nossa imagem no coração. Mas o mundo nos chama loucos, porque falamos sozinhos na rua. Nos chama loucos, porque contamos estrelas no céu. Nos chamam loucos, porque tatuamos nossa imagem no coração. E cai neve em todas as estações, e até no rádio dedicam-nos canções. O mundo rendeu-se ao nosso sorriso, somos exemplo do paraíso. Formamos um par perfeito, formamos um par perfeito. E a nossa chama espalha, o sorriso encontra. Como é doce o beijo, como é doce o beijo. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Mas o mundo nos chama loucos, porque falamos sozinhos na rua. nos chama loucos, porque contamos estrelas no céu. nos chamam loucos, porque tatuamos nossa imagem no coração. Mas o mundo nos chama loucos, porque falamos sozinho na rua. nos chama loucos, Porque contamos estrelas no céu. nos chamam loucos, Porque tatuamos nossa imagem no coração. Amor, meu amor. Yeah. Come on, baby. Baby, baby. Mas o mundo nos chama loucos, mas não ligam não. o mundo nos chama loucos, Mas não ligam não. o mundo nos chama loucos, o mundo nos chama loucos. A música do Matias Damasio no programa dedicado às grandes voces do nosso mundo, que 49ª semana em antena. E agora deixamos Angola para tornar de novo a Lisboa. Porque na capital da fermosa terra de Portugal temos a Maria Lisboa, que apresentamos por primeira vez no programa a semana passada e que desta vez chega com outra dos seus temas. Zumba, zumba, zumba comigo. Zumba, zumba, zumba comigo.
Era María Lisboa que nos interpretaba este tema titulado Zumba Conmigo. E agora continuamos facendo ponte musical da man dos O Ayatola co tema Mi Rela.
aproximava-se ao final. E para o final reservamos a música dos Rebelión do Inframundo. Lume é o título, adiante con ela. Va, a rebelión do inframundo, xunto a Frank, xerando pepino, lingua nativa, escoita. Síntoma mamas non queren que despegue. Non vou ser o parvo que deixe que lle peguen. Está de moda apresar aquel que pense. En calabozos a tortura aprieta os dentes. Moita xente intoxicada polo ambiente. Pacientes deste psiquiátrico de mente. Non que dan ganas de tomar deterxente a verse. Limpiamos así a nosa mente. Tente, mais amor revolucionate. Sinte o calor, abrazarte, dalle lume. Queima vida como a china tras lo fume. Dame doudan, outros non rouban, imos a por eles. Teño sede, fumo e bebo birra. Vida é tan real como a que quero, miña filla. Ponte de cuclillas e agora chupa. Eu paso se ti espargo, non che teño a culpa. Que lume, que lume rebelión. Que lume, que lume rebelión. Que lume, que lume rebelión. Que Cos Rebelión do Inframundo marchamos. Moitísimas grazas por termos acompañado nesta hora. Marcamos encontro para a próxima semana. Lembrade, o venres a 7. Moitos beixiños e chao. Un esquilos poño a mirar para Arabia Saudí. Teatro, iso non é flow. É facer o ridículo enribado un escenario. Amén. Outra vaca máis no millo. Un parado máis na cola do Inén. Entre signos, interrogacións. Palabras que minten por conseguir amor. Cantos que reprimen o teu corazón. A xente se deprime por non ter calor. Maleiros por dentro, o frío calou. A calquer tormento vou decirlle non. Fren nos instrumentos, junto a rebelión. Non quero ser servo, máis deses cabróns. Non, yo, como te quedas aí? A rebelión do inframundo, no nervo, no micrófono. DJ Rapu, Frank nos instrumentos. Lingua nativa, escoita como sona, cabrón. Radio Burela, 107.7 FM.